As urxencias dos hospitais galegos están listas para recibir en mes e medio os que serán os primeiros MIR desa especialidade. Son os novos urxenciólogos residentes. Aprenderán os segredos da que se considera a rama máis vocacional da medicina. Nela, máis que a ningunha outra, o factor tempo é esencial para salvar unha vida. Es que la medicina de urgencias son los 10 minutos más bonitos de todas las especialidades, ¿no? Y yo creo que eso es lo que hay que transmitir. Realmente nuestro trabajo es la fase más aguda del paciente, la más tiempo dependiente, y tenemos que saber manejarla. Recoñecida en 2024 como especialidade despois de moitos anos de reivindicación, a urxencioloxía terá este ano os seus primeiros MIR. Terán 4 anos de formación con rotacións programadas para unha especialidade que o abarca todo. Somos especialistas no que é tempo dependente, non? E aí recóllese un abanico moi amplo de cousas. Algo terá, non? Que nos engancha tanto. Bueno, todos los códigos, una parada, un infarto, un ictus, entonces, es muy dinámica. Agora son xa 500 especialistas recoñecidos nos hospitais galegos que están xa preparados para recibir os médicos residentes. Bueno, a verdade é que é un momento histórico, pero non deixa de ser tamén o recoñecemento, non? E a ilusión que tenemos é enorme. Ilusión porque é un comezo, aínda que din que 82 prazas en total, 6 para Galicia, son moi escasas. Es decir, el número de residentes en formación que va a haber que generar es mucho mayor del que nos dan. E esperan que as vindeiras convocatorias vayan aumentando prazas para garantir a remuda xeracional.